Ei, Macarena Roxón, toma liscos, dalle un chourizo. Ei, por favor, que me estou abrochando. Este non é momento para empezar a gravar. Ala, daqui para baixo xa non fai falla que non se me ve. Ola, moi boas a todos, benvidos de novo a esta canle, benvidos a un novo vídeo. Que tal estáis? Hoxe estamos nun novo vídeo falando das fichaxes, do mercado das fichaxes do mundo da verbena para este ano 2019. Antes de ir con esta segunda entrega dedicada ao mundo das fichaxes, do mercado de fichaxes, teño que dicir varias cousas. En primeiro lugar, darvos as grazas pola acollida do primeiro vídeo. Non me lo esperaba, la gente estuvo aí a tope. E ademais unha cousa boa que ten agora YouTube que nos permite presentar os novos vídeos como se fosen directos, vale? Entón o vídeo está rulando, non podedes ir para adelante ni para atrás. Isto é un directo como se fora a televisión, como se fora un directo no propio YouTube. E ademais o que nos permite ter un chat en vivo, un chat en directo, no que podemos interactuar entre nós, entre vós e máis eu. E non sabéis lo que mola eso. E outro día estábamos facendo iso, vale, creo que foi o lunes cando publiquei o vídeo, e me molou tanto que dixen, hostia, teño que ir pensando unha data para o directo que teño que facer falando un pouco do que surxa e sobre todo contestando preguntas que a vos vos vayan vindo á cabeza, vale? E que vos podades poñer nos comentarios e no chat ese directo. O que pasa é que contestarei eu en vivo, en persona, así, en cuerpo presente e todo. Mola un huevo. Isto foi unha das cousas. Graciñas a todos polo apoio, graciñas a todos polo recibimento que tuvo ese primeiro vídeo e sobre todo a forma na que se presentou. E segundo, antes de empezar co vídeo quero facer un leve inciso. Xa sabedes que no vídeo anterior dixen que o tema de críticas para esta temporada 2018 está rematado, que xa non vai haber máis vídeos sobre eso, pero esta fin de semana fun a unha festa especial, unha festa bonita. Mais que falar das formacións, quero dicir un par de cousiñas, un par de pinceladas importantes. Esta fin de semana se levou a cabo as festas do San Martiño de Vilarrube, unhas festas moi bonitas, como digo, festas de sempre, ademais festas moi potentes, festas moi importantes, sempre tuveron un peso importante na zona da comarca, e este ano, pois, volvían a facelas. O ano pasado creo que nas fixeron, e este ano, pois, si recuperaron as festas a puntito, porque as de Santa Filomena fixeronas nunha semana, a tempo récord, que en agosto, ainda encima, e estas festas levan pechando desde agosto ou desde setembro, pero tamén feitas así casi a última hora, apurando e tal. Pero bueno, ao final fixeronas que o que importa, non? Facer as festas, manter esa tradición nas diferentes parroquias. E bueno, fomos ali, vimos o sábado as formacións Trovadores e Garibaldi. Xa sabedes que son dúas formacións que a min este ano me gustaron, Trovadores en especial, creo que este ano colleron un moi bo camiño, sentaron unhas moi boas bases de cara ao futuro desa formación, sobre todo vendo de onde viña esa orquesta, que era un desastre, un auténtico desastre. Os Trovadores 2017, 2016, 2015, aquilo non había por onde pillalo. E por outra parte Garibaldi, que xa sabedes que, excepto algunhas pinceladas, algunhas cousas do repertorio, sobre todo no primeiro pase, o resto me parece un grupazo impresionante a nivel musical e a nivel vocal, sobre todo, é un grupazo sobresaínte. E creo que ademais é un grupo moi preparado, moi pulido, moi traballado. Creo que é un grupo que vale moitísima pena. E o día seguinte voltamos ali a Vilarrube a sesión Vermú. Só fixeron sesión Vermú, pero ali estaba a orquestra mindoniense principal, que como xa sabedes, no seu rango me parece unha das millores formacións que temos en Galicia, unha orquesta cun rollo espléndido, que a nivel musical queda moi ben, que a nivel vocal queda moi ben, que teñen un repertorio que si é verdade que é un repertorio máis ben clásico, máis ben de baile no primeiro pase, pero que funciona a las mil maravillas, conecta moi ben co público. E é o que digo, a nivel artístico é unha orquesta que non lle ten nada que envidiar a orquestas quizáis con máis renome, non? Ademais foi unha data un pouco especial. Eu collelle moitísimo cariño ao principal, moitísimo cariño. Primeiro porque é unha orquesta, unha formación que me gustou moito este ano, e segundo porque é unha formación que me tratou moi ben ao longo deste ano, e iso é algo que quero expoñer e decir aquí. Si é verdade que hai moitas formacións que me trataron ben, pero o principal quizáis foi das millores. E é curioso porque principal antes non andaba nada na zona de Ferrol, e é curioso como en pouco tempo, en ano e medio que levan con Gaiás, con Gestor, que ao principio despois con Gaiás, foi se metendo moitísimo aquí e conseguiu conquistar moitísimo a xente aquí. E é unha orquesta que queda moi ben, e é unha orquesta que lle teño, como digo, pois moitísimo cariño. E de feito foi unha das despedidas. Eu este ano vin varias despedidas, vin a de París, vin a de Olympus, tal. Para mí foi das que máis sentín, a verdade, porque tiña esa sensación de que a orquesta que este ano funcionou maravillosamente ben e que estaba a un nivel extraordinario. Non se vai desfacer, ni moito menos. Teño moi bons fichaxes, creo que hoxe falaremos dela, pero non sei, é como que xa estás acostumbrado, colles de cariño, non? A xente que está aí. E a verdade é que me deu un pouco
tocó un poquito la patata, por decirlo de alguna maneira. Pero bueno, ademais, no voy a decir nada, pero incluso me subieron, non sei se por aquí habrá alguna foto, yo creo que non la voy a poner porque es de vergüenza ajena, pero bueno, estaba a punto de reventar como una granada en aquel mismo momento, me subieron arriba, bueno, sempre moi boas palabras por parte de todos, bueno, a verdade é que é un luxo e un privilexio ter a xente como principal na verbena e unha orquesta que funciona tan ben. Dito todo isto e que me estou liando con la introducción, tamén quero facer un recoñecemento enorme a unha persona que me acolleu de forma magnífica nas súas festas, que é unha persona que eu coñecín a través de Radio Valga, a través do programa de Daniel Seijas, Palco de Estrelas. Ele é un seguidor desde fai moitísimos anos do programa e creo que foi en Vilaboa, creo que un día veu malí falar, eu non coñecía de nada, a verdade, e desde aquela a verdade é que teño unha moi boa relación con el, porque me parece unha persona maravillosa dende todos os puntos de vista, unha persona que admirable, de verdade que sí, do pouco tempo que coñezo, é unha persona que me leva demostrado moitísimo, ¿no? Que é Víctor, un dos componentes da Comisión de Festas de Vilarrube, que como dixo me acolleu de forma magnífica tanto o sábado a noite como o domingo ao mediodía, e desde aquí quero facerlle un recoñecemento a él, aos seus compañeros da Comisión de Festas, e nada, un saludo moi grande para ti, eres unha persona magnífica, de verdade que sí. Aparte de todo iso, ademais, teño que falar... me regalou aquí un calendario precioso, un calendario bonito, precisamente de Vilarrube, como vedes, San Martín de Vilarrube, obviamente facendo gala de ser unha das parroquias máis bonitas de Galicia, da Península Ibérica, de Europa e do mundo mundial. Teñen unha das mellores playas do mundo, teñen unha zona espectacular e obviamente fan gala con este calendario. Dende aquí, de verdade, de corazón, graciñas a Víctor polo acollemento e graciñas tamén por este agasallo, que a verdade que para min significa moito. Saúdos e gracias dende aquí. E feito este inciso, vamos xa co vídeo das fichaxes para este ano 2019, que este ano, que desta vez vamos ter varias orquestas aquí das que falar potentes, ademais, Así que non perdamos máis tiempo e vayamos ya con el vídeo. Arranquemos! Por certo, eu teño que dicir unha cousa sobre Olympus. No vídeo anterior falábamos de Olympus, falábamos de Jorge, pero nos centramos moitísimo en Jorge, moitísimo en Peque, e se me olvidou dicir que hai unha fichaxe que xa sabedes que está confirmada, que é a fichaxe de Néstor Peña, que sale do combo e vai para Olympus. Sobra decir que a min esta fichaxe, e ya lo digo ahora, me parece un tanto rara, un tanto extraña. Néstor é un grandísimo artista, levo demostrado moitísimo no combo dominicano, pero creo que non hai artista máis diametralmente oposto o que porque está plantexado Olympus que Néstor. Eu, a día de hoxe, tal e como está Olympus, tal e como está plantexada a orquestra e o público que está enfocado e tal, eu a Néstor, yo lo siento, pero non lle vexo, es que non lo veo, non sei. Veremos a ver que enfoque lle dan a Olympus para este ano 2019 e tal, pero así, de principios, o estilo de Olympus choca e bastante co estilo de Néstor. Sobre decir tamén, obviamente, o tema da dianteira e tamén o de Robert Frías, que falei un pouquiño, digo unha pincelada no vídeo anterior, pero creo que é necesario volver a repetir, que me parece unha baixa super sensible porque demostrou moitísimo en Olympus durante estes 2 anos que estuvo ali. Bueno, dito isto e falado xa de Olympus, vamos a falar agora de... Bueno, antes de nada, antes de empezar cas críticas, moita xente me dirá, bueno, pero que tío, pero vamos a ver, pero como pode facer este home 2 vídeos consecutivos con la misma camisa? Juarro, noxento, asqueroso, porco, cocho, que es un cocho. Pois, sí, por que utilizo a mesma camisa? Bueno, porque no vídeo anterior gravei un montón de orquestas, un montón de fichaxes de orquestas, e como quedou tan largo, tuve que quitar orquestas. O sea, o vídeo ainda sería máis largo do que xa era. Quedou en 38 minutos, creo, e serían como 1 hora. E quitei moitos deses fragmentos e lo voy a meter en este vídeo. Claro, para que esto la gente no se sobresalte y tal y cual, y vexa camisa pa aquí, camisa pa allá, pues utilizo a mesma camisa y Santas Pascuas. Esa es la aclaración. No creo que os hiciera falta, ni tampoco que os fijarades, pero bueno, yo la aclaro por si acaso. Vamos a falar agora de... Venga, así a lo loco. Pois vamos a seguir nunha orquestra da provincia lucense. Unha orquestra que o ano pasado me encantou. Para min foi unha das 10 millores formacións daquel ano 2017. Este ano vina super estancada e de feito foi unha orquestra que me chegou a desilusionar moitísimo. Teño que ser moi claro e moi conciso, sobre todo a nivel de repertorio, porque a nivel musical e a nivel vocal creo que estaban a un nivel moi bon. Costa Dorada. Pois sí, Costa Dorada, é o que digo, este ano estuvo fría, non sei, a nivel de repertorio a un 70% parecido do ano anterior, non sei. Unha orquesta que apuntaba moi ben no ano 2017 e no ano 2018 quedou completamente estancada. Unha orquesta que ademais dun ano para outro non tuvo apenas cambios e este ano sí ten cambios. Estamos vendo unha tendencia clara na verbena. Cando unha formación nun ano non ten cambios, ao ano seguinte vuela la mitad deles. Non en todas, nin é o 100% sempre, pero suele pasar. Costa Dorada, que ten como baixas a Ana Legido,
Noemí Ansede, baixa, a mí personalmente me parece unha baixa moi sensível na dianteira. A mí personalmente me gusta moitísimo como artista porque creo que ten moita dulzura, pero ao mesmo tempo é dinámica, canta ben, é un artistaza, Noemí. Kelvin Calderón, trompeta, que tamén é baixa, e Francisco Canto, que tamén se baixa de Costa Dorada, un dos saxos da formación. Bien, estas son as baixas. As altas son as seguintes: Juan Arce, voz que ven directamente dende Montreal; Cristina Seijo, voz feminina; Yaser Merlet, trompeta que ven da Fórmula; e Gabriel Valverde, o saxo que ven de Ledice, que estuvo en Poceiro e que estuvo en Sintonía moitísimos anos. A nivel musical, as chegadas tanto de Yaser como de Gabriel son dúas chegadas moi potentes a nivel metal, pero moi potentes. Un estuvo en Sintonía e outro estuvo en formacións punteiras como La Fórmula, como Filadelfia ou como outras formacións moi boas. Son dous moi bons metales que veñen a reforzar de maneira moi potente a Orquestra Costa Dorada nese aspecto. A nivel de fichaxes na parte de dianteira, bueno, xa sabedes que manteñen a Daniel Moreira, é un pouco, a miña opinión, a alma da orquestra. Oliver, que ao principio dicía que si iba, que non sei, e ao final queda. Bueno, se lle une, como decíamos, Juan Arce e Cristina Seijo. De Cristina Seijo non teño nada que decir porque non a conozo para nada, non sei se canta ben, se canta mal, como se move, se é dinámica, se non é dinámica, se non lo sei, non podo dar unha opinión clara. E de Juan Arce, pinceladitas, vale? Recordo cando estaba en Nueva Generación que era un tío que era moi válido a hora de presentar e a hora de cantar, e ademais moi dinámico tamén, móvese moito. E en Montreal vino o ano pasado en Expo Verbena, pero é que tampouco o vi moito, porque o vi un pouco no primeiro pase, despois no segundo pase, pero bueno, nada. O que digo, na parte musical me parece que os reforzos son moi bons, mantendo o núcleo duro da formación a nivel de teclas e arranxista, a nivel de teclas, a nivel da sección de ritmo, ¿no? Teclas, batería, baixo, guitarra, percusión, que me parece que teñen un moi bo nivel nese aspecto. Bueno, pois o manteñen para o ano que ven, e reforzándose na parte de metal con Yaser e con Gabriel Valverde. Moi boas fichaxes nese aspecto. E en canto a nivel de dianteira, es que non puedo decir nada, porque non sei. Temos unha dianteira 3+1, vale? 3 rapaces, unha rapaza. A mí xa sabedes que a mí esta combinación non me chista moito, pero bueno, veremos a ver como funciona. Aquí o problema de Costa Dorada este ano foi o repertorio. Esperemos que para o ano que ven retomen un pouco a senda que deixaron a finais do ano 2017, moi boa senda, e que, oye, continúen un camiño como era aquel de 2017, que me parecía unha formación de referencia no seu rango. Así que esperemos que milloren a nivel de repertorio para o ano 2019, que moita falla lles falla. Vamos con outra orquesta así, venga, vamos a coa orquesta así potentiña, veña, vamos coa Orquestra Finisterra, unha orquestra de recente creación, refundouse este ano, vale, creo que foi por febreiro, unha cousa así, e unha formación que viña aí, Dios, unhas expectativas altísimas e tal. Eu creo que en parte non se chegaron a cubrir todas esas expectativas, creo que se puxeron demasiadas expectativas para un primeiro ano dunha formación. Que pasa? Que a formación está ben, a nivel musical funciona, a nivel vocal funciona. Foi unha orquesta que nesta zona quedaron moi ben, porque é unha orquesta ademais de baile, como xa teño dito, pero unha orquestra xa sobre todo enfocada cara á xuventude, e por eso quedou moi ben na zona de Ferrol. De feito, moitísimas comisións estaban a pedindo para este ano 2019. E bueno, unha formación que non ten moitos cambios, manteñen un pouco o esquema do ano pasado, con esa dianteira 4+1, e tamén manteñen moito a parte musical. Aquí simplemente hai dous cambios na parte musical. Entra Vicente Pego, teclista, e Martín Noya, trombonista buenísimo da Orquestra Capitol, que veñen a sustituir a Giandelis Belmandela, que era o trombón deste ano, e Julio Somoza, que xa sabedes que Julio Somoza se retira da verbena. Bueno, para todos aqueles que me coñezades un pouco, e por exemplo virades aquel vídeo que subín fai tempo do vídeo este que falaba, ¿no? Que eran unhas preguntas, o tag na verbena, no cal destacaba moitísimo a Julio Somoza. Para mí Julio Somoza é un dos millores músicos que temos na verbena de Galicia, un tío espectacular tocando, espectacular arranxando temas, espectacular dirixindo as formacións que dirixe, musicalmente falando. O sea, é un tiro, de verdade que sí. Para min, eu volvo a repetir, un dos millores músicos que deu a verbena de Galicia con moitísima diferencia, moitísimos anos, os Satélites, Trovadores, Poceiro, agora Finisterra e demais. E unha moi grande pena que se retira da verbena, a verdade. Pero bueno, é lo que hai, isto quema moito, sobre todo agora mismo, tal e como están as cousas, quema ainda máis do que xa queimaba, e obviamente, pois, é lo que hai, non? E despois temos unha baixa na dianteira, xa sabemos que sigue Leo, que sigue David, que sigue Christopher e que sigue Laura Añón, obviamente, e eso sí se baixa Jaco, un artista que a mí personalmente me gusta, sobre todo a forma que te expresase que ten, a forma de contacto co público que ten. Creo que é unha persona que conectaba moi ben co público, e a mí personalmente me gustaba a súa forma de facelo. Bien, sale Jaco e entra Alberto Malleiro, vale, procedente da Orquestra Panamá.
Bueno, eu creo que non vai cambiar moito a formación. Creo que seguirá sendo unha formación de baile no primeiro pase, pero sobre todo unha formación enfocada xa cara a xuventude. E no segundo pase, pois xa nada, xa unha orquesta super trallera, ¿no? A ver, yo non lo voy a negar. Non lo voy a negar. A min, como perfil, me gusta un pouco máis Jaco. Pero isto é algo personal. E tampouco é unha definición de cal é mellor ou peor artista. Isto é simplemente unha opinión personal. Ya está, non se va a caer el mundo. Que gracias a Dios existe la ley de la gravedad. ¡Hala! Y esto es Finisterre 2019. Sigue un pouco o camiño, millorando a nivel musical, excepto, bueno, a baixa de Julio Somoza que me fastidia bastante, e mantendo o esquema na dianteira e supoño que tamén no tema de repertorio. Eso sí, por favor, para o ano que ven o tema do repertorio, darlle unha volta, porque hai temas aí que... daquela maneira. Vamos agora coa Orquestra Compostela, unha das orquestras máis importantes da historia de Galicia, a orquestra que máis discos vendeu, unha das grandes, unha das que, cando dixe ese nome, dis tú, hostia, la Compostela. Si é verdade que últimamente está máis perdida que yo en el Ikea, pero ese nome sigue tendo unha importancia dentro do mundo da verbena moi, pero que moi grande. Este ano, como todos estes anos, Compostela ten 50.000 cambios, porque para non variar e non cambiar esa magnífica tradición que está levando durante estes últimos anos, pues fan 50.000 cambios. Así, porque sí, porque les apetece bien. Como a orquesta ainda non tal, pues claro, fan o que poden. Ademais é un ano tamén de regresos, vale, polo menos de un. Iremos parte a parte. En primer lugar, decir que aí se vai manter a referencia da formación al día de hoxe, que é Lalo. Gracias a Dios, me parece un artistazo impresionante. E de verdad que agradezo moitísimo que Lalo continúe en Compostela, porque é a seña de identidade da formación. E creo que é moi necesario que siga aí. Bien, temos a Lalo na dianteira. Como baixas temos Dani Aguilera, que vai para New York, sorpresa. Diana Rodríguez, Susana Giriday, Baikal Gunchen, teclas, Edgar García, batería, Pablo Azcarate, que non me acordo que era, creo que era baixista, e Aitor Iglesias, guitarra, que como dixen no vídeo anterior, vai parar a orquestra La Fórmula, unha orquestra aí de entidade. Moi ben, estas son as baixas que temos en Compostela, como vedes son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, moitísimas para ser unha orquestra como a Compostela, e as altas son las siguientes. Na parte da dianteira temos Jorge Luis Puglisi, un vocalista que está por primeira vez en Galicia, que estaba en Cuarto Calle o ano pasado. Nerea Blanco, vocalista feminina da orquestra Breixa, e Sara García, que xa estuvo moitísimos anos en Compostela, que este ano estaba nos españoles e que este ano voltará a Orquestra Compostela de novo, un pouco, bueno, a súa casa, por decirlo de alguma maneira, non? Empezamos xa ca parte musical. Temos a Jonathan Enríquez, o teclista da Che este ano 2018, un teclista que me chamou moitísima atención. Eu non sei se é arranxista, supoño que tamén algo tocará deso, pero este ano a Che, aparte do repertorio e aparte de que era unha orquestra super seca e aparte de moitísimos outros defectos que tiña, a orquestra sonaba ben e en parte o millor se debe a este chaval. Non sei, me parece que creo que pode ser unha boa fichaxe. Edgar Jesús Oliveros, batería, que este ano estaba en Alianza. Denis Antillano, o baixo do grupo de moda. Alex Herbello, guitarra de Breixa. Breixa, que este ano vino na sesión Bermú que fixemos en Santa María de Vilar este ano, en Ferrol, e que me gustou moito Breixa, e que precisamente un dos artistas que me chamou a atención foi o guitarra, así que creo que pode ser unha boa fichaxe. E por último, Víctor Vascuas, o trombón da charanga Santa Compaña, que tamén formará parte da Orquestra Compostela. Bien, se me preguntades cal é a miña opinión sobre a Orquestra Compostela 2019, pues non teño ninguna. ¿Por qué? Porque al Puglisi non lo conozco. A Nerea Blanco si a coñece e me parece que é un bo fichaxe. Sara García sí que a coñece e creo que é apostar por un valor seguro, ¿no? Creo que é moi artista, canta moi ben e tal. Jonathan Enríquez, en principio este ano en Che me chamou bastante atención, pero esperemos a ver como funciona en Compostela. E despois do resto, pues me parecen que son bons músicos, porque, por exemplo, o baixo de moda creo que fai ben, o guitarra de Breixa me chamou a atención, pero, por exemplo, o trombón non coñezo, e o batería de Alianza, pues, poquito, la verdad. A miña opinión sobre Compostela, pues, home, ten boa pinta, pero tampouco pode dicir outra cousa, porque para moitos deles nos coñezo, porque ou nos vin, ou vinos unha vez, e con velos unha vez, de poucas conclusións podes sacar. Pero bueno, a pouco que Compostela traballe un pouco o tema de repertorio e tal, creo que pode ser unha orquesta que pode chamar a atención. E sobre todo, por Dios, isto lo dirijo tal, estabilidade. Unha orquestra como Compostela, unha orquestra con 100 anos non que nos conocemos, pero con 80 e tantos anos ou 70 e tantos anos, home, eu creo que o que merece unha orquestra como Compostela é un pouquinho de estabilidade. Que si, que despois o que pasa é que cada un vai por seu rollo, que un recibe unha parte de outra orquesta e se vai e tal e cual, pero home, polo menos manter un núcleo duro, que bueno, temos aí os saxos, temos aí os trompetas que levan xa algúns anos na formación, pero
por exemplo, na dianteira, sí, temos a referencia a Lalo, pero, home, polo menos que haxa, non sei, unha dianteira que se manteña durante un período de tempo, xa non digo largo, pero medio, sí. E en base a crear esa estabilidade, eu creo que Compostela podería ir asentándose e volver a crecer, ¿no? Como era a antigua Compostela. Pouco máis, unha incógnita, me gustaría ver a Compostela este ano, non me disgustou, me pareceu unha orquesta moi correcta, tampouco nada loco, pero correcta. E, home, espero que este ano 2019 sigan un pouco na línea, que manteñan ese estilo e que nada máis, que crezan e que estas fichaxes que fan para este ano 2019 funcionen e que as faigan funcionar. Sin máis, non podo dar máis opinión porque, como digo, non teño documentación para máis. Bueno, pois vamos a falar agora, antes de que me empiece a picar muchísimo la garganta, dunha das millores formacións da historia de Galicia, unha das 3 millores formacións da historia de Galicia, unha das 3 millores formacións do ano 2018, unha formación historiquísima, antiquísima, a máis bella das formacións que funcionan na verbena de Galicia, un orquestón como a copa dun pino, a orquestra como a metales de Galicia a día de hoxe, 7. Sí, porque agora creo creo que é a que máis metales mantén a día de hoxe en Galicia. E unha orquestra que está en constante renovación, pero sin perder nunca a súa esencia. Algo que ninguna orquesta xa podemos certificar. Bueno, a Trébol tamén. E os trovadores este ano recuperaron un pouco da súa esencia. Pero bueno, que é unha das orquestras máis estables de Galicia, sempre está aí, sempre unha referencia. Home, ten anos peores e anos mellores, tuvo aí uns anos que parecía unha orquesta de cámara, pero sempre está aí. E que orquesta é esta, diredes vos? Los Satélites. La mejor, no hay lugar a dudas, por lo menos desde o meu punto de vista, ojito, cada uno tiene a suya. Bueno, vamos a falar dos Satélites, que este ano ademais ten moitísimos cambios. Esta sí que é unha orquestra difícil de ver que ten moitos cambios, e é verdade que, pues, un trompeta, pues cambiamos trompeta, un trombo, bueno, en trombón no, percusionista, pues percusionista, batería, baixo, pero por norma xeral é unha orquestra super estable, si é verdade que cando nos fijamos dicimos, bueno, que fai 10 anos quen queda? Moitos, pero tamén xa se foron bastantes. Bueno, este ano sí teñen moitos cambios, este ano teñen en total 5 baixas e chegan 6 personas. Por qué? Porque a orquesta ademais cambia un pouco de plantexamento, eu creo que era necesario, porque os Satélites están traballando moitísimo. Creo que xunto con París Panorama a formación que máis traballa, e para 3 voces ás veces sí que é moito, vale? Entón este ano cambian o plantexamento, pasan de 3 a 4 voces, pasan de 2 masculinas e unha femenina a 2 masculinas, 2 femeninas. Baixas, Pablo Cedeño al bajo, bajista espectacular, Rubén Vázquez, baixo, saxo tamén espectacular, Martín Prieto, un espectacular tamén saxofonista, que chegou este ano, que pensaba que iba a estar aí durante varias tempadas en Satélites, porque ao final se foi este ano. Bueno, unha mágoa, porque ademais era un tío que se vía super dinámico encima do escenario, a pesar de que estaba un pouco amarrado, pero moi dinámico encima do escenario, tocaba gaita. Bueno, me parecía un artistazo impresionante. E Yeilán Elías, que era un dos músicos que máis anos levaban en Satélites agora mesmo, trompetista tamén de lo mejorcito que temos en Galicia. Bueno, pois estas son as baixas que temos en Satélites, por lo menos na parte musical. A calle temos que añadir a baixa de Arantxa Álvarez, unha artista que eu, cando chegou a Satélites, na coñecía. Teño que recoñecer que eu tiña as miñas dúbidas, porque viña de Juan Mayo, creo que viña de Juan Mayo cando chegou a Satélites, e viña no lugar de Nati Méndez, de Natalia Méndez, indiscutiblemente unha das millores voces da historia da verbena de Galicia femenina. E a ver como funciona, eu non sei como é, tal. Xa o primeiro ano me convenceu 100% para estar en Satélites, e desde o primeiro ano ata o de agora, para mí se converteu nunha referencia como voz femenina na verbena de Galicia. Por voz, por saber estar encima do escenario, por elegancia, por dinamismo, por un montón de cualidades que ademais creo que explotou moitísimo en Satélites e que conseguiu facer aflorar, ¿no? Ademais creo que Satélites é unha orquestra un pouco como París, nese aspecto que sabe moi ben explotar os seus artistas. É a opinión que teño, ¿no? E Arantxa, sobre todo estes últimos 2 anos, para mí foi de las mejores. E, como dixen antes tamén, unha das artistas máis elegantes e con mellor saber estar do panorama de verbena galego. Para min, a altura de Fátima Pego, que eso es mucho decir, Baixa super sensible. O sea, non sei, eu cando soupen que se iba, ostras, deume pena, deume lástima, non sei, a min, joder. Ademais, retírase da verbena, polo menos de forma momentánea. E é como que sepamos, non sei, deume moitísima lástima, e moito teñen que demostrar as novas rapazas que veñan para estar á altura da Arantxa. En que xa vos digo que son moi boas fichaxes tamén. Pero bueno, Arantxa é Arantxa. Que crees que vos digo?
Estas son as baixas. Altas, bien, Toni Louzao, trombón, que este ano estuvo en Jerusalén e que levaba moitos anos en Aché, un trombón espectacular, de los mejores da Verona de Galicia, que recordar. Pero non ven a satélites como trombón, porque el trombón inmortal e que sempre estará aí é, obviamente, Javier Saavedra, el capitán del barco, vale? De momento Javier Saavedra sigue tocando o trombón. Toni Louzao ven para tocar a trompeta xunto con Johnny Padilla, outro trompetista espectacular. Este ano estuvo en Jerusalén, creo que levaba 2 ou 3 anos en Jerusalén, pero que ademais Johnny Padilla é un trompetista tamén espectacular, vale? Non podían apuntar menos alto a xente dos satélites, porque ademais foi trompetista da orquestra, creo que foi nos melódicos. Si, melódicos ou billos, creo que melódicos. E para estar en calquera desas dúas formacións, hai que ser así. Hai que estar aquí, máis ou menos. David Paz, saxo, que xa estuvera en satélites fai uns anos e que estaba este ano en Foliada, moi bo saxo. E David Aburto, baixo de Grupo Bomba e que ven a sustituir ou que ven no lugar de Pablo Cedeño. David Aburto, moi bo baixista tamén, moi bo baixista, estuvo moitos anos en Armonía e creo que anda por aí tamén facendo arranxos e tal, ou seja que tamén pode axudar moito a facer sonar os satélites un pouco de forma diferente. Moi bo fichaxe, a mí este de Aburto me parece un reforzo moi importante tamén, meu parecer. E por último, quen ven no lugar de Arantxa Álvarez? Pois bueno, veñen a contar, antes vos dicía o cambio de plantexamento na dianteira, veñen a contar con dúas voces femininas, creo que lles facía moita falla, verdade? Por unha parte teñen a María José Pereira, un artistaza espectacular, moi boa voz, estuvo en Palladium varios anos, estaba ahora en Madrid nunha orquesta da Lo de Madrid, como digo, moi bo fichaje. E un Terremoto canario, unha persona, un artista que a min sempre me chamou a atención e me pareceu un artista de moitísimo nivel. Estuvo en Armonía, chegou a Galicia, estuvo en Sintonía fixo unhas temporadas magníficas, estuvo en Capitol e en Jerusalén, que estaba como, non sei, en Jerusalén sí que non me chamou moito Alba Navarro. Espero que en satélites volvamos a recuperar esa Alba Navarro da Sintonía de Vigo. Moi boas fichaxes dos satélites. Eu personalmente non esperaba menos. Hai moita xente que lle ten medo, vale, algún destes fichaxes, sobre todo a Alba Navarro, por ser un artista un pouco máis explosiva, por decirlo de unha maneira, pero que Alba Navarro sempre estuvo en formacións parecidas a satélites. Estuvo en Sintonía de Vigo, si é verdade que era a Sintonía de Vigo un pouco modernizada, pero bueno, os satélites a día de hoxe son unha orquestra que, si queren, son unha orquestra moderna, cando é necesario. Estuvo en Capitol tamén e estaba en Jerusalén, que non deixa de ser unha orquestra. Eu vim este ano a Jerusalén e o repertorio era un repertorio anticuado. O sea, quero dicir que unha orquestra que é unha persona que pode, vamos, sin ningún tipo de problema adaptarse ao estilo dos satélites. E creo que vai facer, e creo que van a arrasar, tanto ela como María José. Si é verdade que é un cambio importante, si é verdade que dá lástima, a mí me dá moitísima lástima, sobre todo a baixa de Arantxa Álvarez, pero como digo sempre, este é un camiño que hai que seguir, hai que tirar para adiante e é lo que hai, ou seja, isto é la vida misma. Augurolles moi bo ano 2019 aos satélites, eu o único que pido que manteñan o seu estilo, que se sigan renovando, que sigan sendo unha formación que poida valer para todos os públicos, pero que sigan mantendo o seu estilo como levaban facendo ata este ano 2018. Eso é o único que desexo para este ano 2019 e creo firmemente que así vai ser, polo menos mentre a dirección da orquestra siga estando nas más de quen está. Así que isto é o que tiña que opinar dos satélites 2019, moi boa pinta tamén. Vale, vamos a falar tamén de outra orquesta importante. Falábamos da Compostela e agora quero falar de outra formación da familia Sito. Vamos a falar da Orquestra Israel. Ai, unha orquestra que desde que se refundou aló polo ano 2012 non hai forma de levantarla. Non hai forma de levantarla e non hai forma de levantarla. Isto é como aos trovadores aí anos atrás. A Israel pasalle un pouco igual, pasalle un pouco o mismo. Si é verdade que estes dous últimos anos parecía que estaban collendo un pouco o ritmo, parecía que había unha dirección un pouco máis clara no estilo que querían coller, pero ainda así non funciona del todo, vale? Bien, este ano 40.000 baixas, non as vou a decir todas, o único que vou dicir é que Andrés Vales tampouco non sigue, Héctor Eduardo Reyes tampouco, toda a parte de metal, os dous saxos e os dous trompetas tampouco siguen, tampouco que sigue a veciña aquí de Valdoviño, Cecilia Grandal, que vai para Aramio, e creo que o único cambio que ten Aramio vai ser Anipazos e chega a Cecilia Grandal, moi bo fichaje, si non? Sí, moi bo fichaje o de Cecilia Grandal por Aramio. Ala, ya de paso lo meto aí, Cecilia Grandal para Aramio. Moi bo fichaje, moi bo artista. Para min, a que máis demostrou nestes 2 anos en Israel. Das 3 que tiñan, bueno, Lidia Pazó canta moi ben, Xamaya quizáis destacou un pouco este último ano, pero para min, a máis completa das 3 e a que máis demostrou, Cecilia Grandal. Para min, desde o meu punto de vista. E creo que Aramio leva unha grandísima vocalista. E todo isto, vamos a falar agora de Israel.
Cecilia Grandal e baixa, e todas estas baixas que iba dicirando. Ah, bueno, sí, Quitos, o batería tamén se vai de Israel. Bien, cales son as chegadas a Israel? Na parte musical, Edgar García, que ven da Orquestra Compostela, o sea que todo queda en la mesma casa. Alejandro Torres, trompeta buenísimo de abanico, moi bo fichaxe este. Raúl Ernesto Cepeda, trompetista que creo que estuvo en Charleston, creo, e que este ano estaba en Superfama, bo trompetista, bo fichaxe. Alejandro Campos, tamén o saxo de abanico, ojito con abanico que ten 40.000 baixas este ano. Tamén creo que vai facer moi bons fichaxes, así que ojito con abanico, xa falaremos noutro vídeo desa formación. E por último, o último dos saxos, o último dos metales, Tony Diegue, ese saxo lexendario da Orquestra Costa Dorada, que ademais creo que era o jefe de Costa Dorada nos seus tempos, hasta que a vendeu ou ya compraron ou que fora, e que chega ademais a Israel, creo que como, non sei se como encargado da formación ou como, bueno, non sei, chega como un pouco unha referencia dentro da formación. Así que temos estas fichaxes na parte musical. E por último temos a chegada de Leo Ronda como vocalista masculino. E diréis, ¿quién es Leo Ronda? Bueno, por Leo Ronda era este ano 2018 bailarín e acróbata da Orquestra Panorama. E diréis, e que ven? De voz? Pois sí, ven de voz para Israel. Non sei como canta ni como deja de cantar, porque eu non me acordo se cantaba algún tema ou se cantaba algún coro, ou se, non me acordo o que facía en Panorama. Pero así a priori é como un pouco precipitado todo, non? Polo menos é como parece. Pero bueno, se o ficharíano por algo cantará. Porque o rapaz ao que ven sustituir, que non sei nin... é que estaba Bruno Cores e despois había outro rapaz que cantaba. Bueno, pois yo non lo conozco, non sei nin como se chama, pero me chamou moito a atención ese rapaz en Israel este ano. Bien, chega Leo Ronda, bailarín e acróbata da Orquestra Panorama como voz a Israel. E Rose Costa, vocalista femenina este ano na fórmula, que creo que estaba como a un 10% de todo o que podía dar na fórmula, e que esperemos que este ano en Israel si destaque. Non lo creo, pero confío en ello. Así que bueno, este é un pouco que temos de Israel. Teño un pouco unha opinión moi parecida a que teño con Compostela. Falla estabilidade, falla unha base musical e a partir de aí ir crecendo. Falla unha referencia na dianteira. Falla moitas cousas a Israel. Muchas. Este ano estaba ben? Sí, pero tiña que ser máis. Israel tiña que ser unha orquesta máis con máis nome. Eu confío que na parte de metales, con eses 4 metales que chegan, pois a orquestra non millore, pero manteña bastante ben o tipo, porque creo que este ano sonaba ben esa parte. E despois na parte da dianteira, non sei se quedará Xamaya, Lidia Pazó e Bruno Cores, pero si siguen e suman estas dúas fichaxes, exceptuando o Leo Ronda, que non sei como funcionará, pois espero que a orquesta vaya pouco a pouco, xa non digo crecendo, xa digo asentando as bases que se foron creando no ano 2017, que foi para min o mellor ano, e aínda así daquela maneira. Non sei que vai ser Israel 2019. Isto é como a moitas outras orquestas, incógnita completa. Na parte musical creo que vai estar ben, na parte vocal aí está. E vamos a falar agora, xa creo que esta vai ser a última formación da que falemos, da Orquestra Fania Blanco Show de Coruña, unha orquestra que este ano non ten moitos cambios. Bueno, Fania non suele ter moitos cambios, suele sempre manterse bastante estable. E este ano pois non é menos, sigue mantendo un pouco o esquema de sempre, sigue mantendo aí os músicos de sempre, xa sabemos que ademais Fania ten moita... é unha orquesta moi familiar e, bueno, nese aspecto, pois, poucos cambios. Vamos a falar xa das baixas que ten a Orquestra Fania. 3, a saber, a baixa de Joana La China, baixa super sensible na dianteira, moi sensible. José Antonio Suárez, alias Tonecho, que... bueno, xa a mitad de temporada xa os deixou tirados, ou, bueno, non sei que pasou aí, pero, bueno, un rollo raro. E Israel Santos, que este ano era a súa primeira temporada en Fania, e polo que se ve tamén a última, vale, trompeta. E veñen Rocío Varela, unha artista femenina que estuvo 2 anos en Foliada, vina o ano pasado con Foliada, e me chamou moitísima atención, unha artista moi nova e que ten unha proxección no mundo da verbena moi boa. Esta rapaza pode dar moitas sorpresas de aquí a uns anos no mundo da verbena. Os lo digo yo, que sé de lo que hablo. Yoshima Ávila, vale, teclista da Orquestra Fania, da Orquestra tamén Foliada, que vai parar tamén por a Orquestra Fania. E por último, o trompeta dos españoles Harold Inglés. Non teño moito que dicir, cantante por cantante, teclista por teclista e trompeta por trompeta. O esquema vai ser máis ou menos o mismo, o funcionamento supoño que da formación igual. Eu creo que a calidade vai estar aí máis ou menos, porque non creo que haxa ningún alto ningún baixo, simplemente estará aí na línea de Fania de toda a vida. E o que sí
isto xa é unha opinión personal, quizáis a tema de repertorio eu retocaría algunhas cousiñas, eu retiraría algúns temas, recordo que ainda botan La Maleta en algunhas festas e tal, el corazón a la maleta, xa sabes deste tema e tal, seguir recortando, non recortar, pero en vez de botar 3 ou 4 temas, pois 2 temas no medio do público ou cousas así. Vamos, rediseñar un pouco o que é a distribución do repertorio. Do resto, obviamente, Fania é Fania, e seguirá sendo Fania, e eu espero que siga sendo Fania, porque se a Fania xa a convertes noutra orquesta como a outra, pois xa non é Fania, xa perdemos outra orquesta con certa identidade. Que pode gustar ou non, eso xa é outro tema e tal, pero é Fania, vale? E iso creo que é importante, a identidade de cada un. Bueno, e isto foi todo o que tiñamos que falar nesta segunda entrega de fichaxes. Dios, se movió solo el mono. Nesta segunda entrega na que falamos das fichaxes das diferentes formacións da Verona de Galicia. Nada, simplemente deseo que os gustara muchísimo este vídeo. Si os gustou, ya sabéis lo que tenéis que hacer. Dadle muy fuerte a me gusta, compartide, comentade e opinade, e nos vemos en el próximo vídeo, que como sempre non sabemos nin cando será, nin de qué será, nin cómo será. Por cierto, un saludo a todos los que estáis viendo el estreno en directo, que mola un huevo esa funcionalidad. ¡Hala! Nos vemos en el próximo. Adeus, compañeros. Un besito fuerte. ¿Y sabes quién llegó?